Xa falta menos para o sorteo da Lotería do Nadal e a veciñanza de Toén xa está na procura do gordo. Trátase dunha iniciativa da Asociación de Amigos do Patrimonio deste Concello Ourensán que leva 4 anos agochando participacións e décimos de lotaría. O obxectivo do xogo, ademais de entreter, é dar a coñecer a riqueza natural e cultural do municipio. Casa non son, tellado non teño, mas que ia antigamente ver xogar os mozos. Ben sabe onde me deteño. Xogar os mozos ten que ser o campo de fútbol das Herdes, que era o antigo campo de fútbol que había aquí. Miriam e Fran analizan as pistas na procura das participacións que se agochan nesta zona de Moreiras. Que antes había un campo de fútbol e decidimos vir aquí arriba. Sí, edificacións cerca había dúas, sí, que é unha caseta antigua que había aí abaixo, e, bueno, aquí o depósito da auga. Primeiro fomos á caseta, non atopamos nada. E continuaron na busca ata que hora e cuarto despois de publicarse as pistas. Vou mirar aquí. Anda, mira, está aquí. Desagochábamos o 10º directamente, a participación da lotería directamente. E como había xente que non avisaba de que había atopado, o que agora facemos é agochar a pista plastificada e por detrás o teléfono de contacto. Cada pista destas, hai 20 por todo Toén, dá dereito a 2 participacións de 4 euros cada unha. Ademais, hai outras 4 que nos levan directas a un 10º. Se atopamos o 10º, hai bastante afición co tema da búsqueda do gordo. Xa mañá encontramos varias personas buscando tamén, tamén unha maneira de conocer o pueblo. Ese foi o obxectivo co que naceu este xogo que comparten coas localidades de Sobrado e Ventraces no lindeiro concello de Barbadás, en total 90 participacións. Como hai varios expertos xa dentro dos veciños que localizaban moitas, quixemos poñerlle un pouquiño máis difícil. Así a todo agardan que nun par de días estean todas localizadas. Atopado o número, agora só queda agardar a sorte. Sobre todo que sea o gordo. Que número ten que tocar? O 76.153. Vos xa atopastes,